Ola, son Xaínza. Imos a continuar escavando na historia. Os romanos deixaron pacificada a Galicia ao final das guerras cántabras, xa no reinado de Augusto. Unha das batallas máis importantes, unha batalla mítica, que aínda non sabemos moi ben onde estuvo situada, é a batalla do Monte Medulio. Dícese que o Monte Medulio estaba situado cerca das famosas minas de ouro, as Médulas, no Bierzo, pero hai outros moitos lugares que poderon ser o teatro desta batalla. Os romanos derrotaron ali de maneira dosa os galaicos que estaban refugiados no monte, puxeronlle incluso unha empalizada, non podían salir dali para rendilos por fame. Pero quixeron seguir loitando hasta o final, incluso de morrer antes que ser collidos como esclavos. Os galaicos preferiron deixarse morrer e para elo tomaron veleno do árbore do teixo, así librarse da esclavitud que lles esperaba os ser prisioneiros romanos.